O Taboada vive o seu mellor momento desta tempada. Gañou por 2-0 o derbi que a pasada fin de semana enfrontou os de Emilio e os de Rigi. O adestrador taboadés falou no sobre este encontro. Foi un partido de máis intensidade que a vistosidade neste caso, non? Creo que de todas formas nos fomos superiores, creo que fomos merecedores dos 3 puntos. Creo que as dúas partes, a tónica que se pode destacar é esa, pero creo que o noso equipo sí que puxo máis intensidade, máis ganas de gañar o partido e máis ganas, sobre todo, de controlar o xogo. Ese primeiro gol que foi de penalti sí que é verdade que nos facilitou moito as cousas, porque a raíz de aí creo que nos na primeira parte non tomamos unha ocasión máis, creo recordar, por medio de Noé, e alguna máis que agora non recordo. E creo que, bueno, a lesión de Gomis na primeira parte, pois creo que acabou de sacar eles moitas das opcións que tiñan para gañar o partido, porque creo que le estaban basando moito xogo en xogo directo, centrar valores, faltas laterales, faltas do centro do campo. Claro, nese aspecto por Gomis é moi perigoso, bueno, pero esperamos que este recuperado, pero bueno, non, a verdade que nos facilitou moitas cousas. Nesta segunda volta, o Taboada estánse lle dando moi ben os derbis. Gañamos os 3 e, bueno, eses 9 puntos, pois, sumaos os que levamos feito, creo que nos daron un pulo moi importante na tabla clasificatoria. Bueno, pois, agora creo que estamos máis cerca de acadar o objetivo. A verdade é que levamos unha racha moi boa. Creo que nos últimos 10 partidos que van de segunda volta, dos 30 puntos disputados, levamos feito 19, cedemos 3 derrotas e un empate. O equipo en prestacións, pois eu creo que na primeira volta moitos dos partidos estuvo tan ben ou mellor como está agora, pero sí que hai que decir que en momentos puntuais non entraba a pelota, e sobre todo en momentos puntuais balos que pasaban por cerca da área ou pegaban no pau e iban para dentro, pois agora non está pasando. E esa pizca de fortuna que digo sempre que fai falta, porque o equipo, a verdade é que nunca baixou os brazos, eso sí que é digno de eloxo, non? Porque competiu a tope sempre e a pesar de todos os problemas que estábamos tendo, non? E, bueno, digo, eso que pizquiña de fortuna así que cambiou e, bueno, facilita un pouco máis as cousas. Suman 33 puntos e cun pequeno pulo máis respirarán tranquilos. Con 4 puntos máis este ano creo que estaría feito, todo mentras os de preferente non se metan en problemas. Se só descenden 2, eu creo que con 4 máis estaría feito. Nos de todas formas temos que buscar 2 vitorias máis para estar tranquilos e a poder ser, pois, chegar a esos 40 puntos, pero bueno, temos que mirar ahora o San Ciprián, que é o partido seguinte, é un rival directo, e a ver se somos capaces mínimo de empatar, e se, bueno, sacáramos os 3 puntos, pois xa sería fantástico e enterraríamos eles un pouquinho máis na clasificación e viríanos ben a nós, e mesmo tamén os equipos da comarca, que para nós é importante que se salven.